Sí, pues mira, pues podemos, bueno, localizacións da son todas. Pero que éramos para ir andando que máis lexos. Eso Está máis cerca. Canesol está máis cerca. Veña. Vas a pillar un tarjeteiro así, finito. Non sei se son. Ah. Bueno, para preservar. Esta cuesta, ¿cuántas veces la subiste? Cuesta, que como sempre... Sí. Y así de la iglesia, preguntaremos el registro de la iglesia de la iglesia. Ya, pues no... Sí, vamos a grabar. Eu cunha camiseta verde oliva, así. Que para casa non era de nadie. E ahora tirouse e ahora tengo que tirar todo de ti. Sí, Está tirando todo eso. Ten que liberarse un pouco con marea baixa para ter o mar un pouco. Aquí está ahora se lo creo. Son verdes porque estamos afeitos a velos así. Así, claro, De repente todo é un verdor absoluto. Cerebro, de este por atrás. Ah, sí, bueno, a mí me encanta, sí, yo soy de É como de la sota tamén de Sí, súa o parte. cerebro. No, este por diante. Bueno, ti seguro... Hola, que tal? Bueno, eu casi... Esta non había moi boas pelis, se podía anos de traballo unha peli. Bueno, claro, que é toda unha orquesta, que aí... Noivei Que leve máis para casa. Bueno, pero esto de Aval, otra película podía ser. Moi bons días, gracias por estar. A verdade é que é sempre un placer vir a ONS. Colles un barco e unha singladura e, polo tanto, estás nunha aventura na que se sumerxiron dende hai moitos anos Paula e Alfonso, aventura que ao final pon a Galicia no mapa a nivel nacional e tamén a nivel internacional. 2 filmes, 14 recoñecementos e os grandes protagonistas dos Mestre Mateo 2021. A Xunta de Galicia apoiando estas iniciativas á industria audiovisual e aparte de apoiar, agradecer o traballo que fan pois dous grandes, non? Unha muller e un home, dous directores galegos que ao final pois buscan recunchos con encanto, recunchos como a Illa de Ons e a Illa de Sálvora, imaxes que son fantásticas que damos a coñecer a nivel nacional pero tamén a nivel internacional, que serven de promoción, pero tamén de pedagogía. Podemos utilizar o que é noso, temos que defender o que é noso, pero tamén temos que arroupar o que é noso e promocionar un turismo sostible que é economía que tamén dinamizaron eles con estas dúas películas dentro pois do mundo audiovisual e que pois supón, non, pois poñer a Galicia nese lugar que lle pertence. Pero para ter estos lugares temos que conservalos e preservalos e temos pois xente maravillosa como son o director do Parque Nacional Illas Atlánticas e os axentes que aquí están durante as 4 estacións do ano e que ademais de facer unha labor que é a de bueno, pois convivir cos veciños no caso de ONS, realizan pedagogía, instrúen, son en realidade xa verdadeiros científicos, os mellores conocedores das nosas paraxes naturais que están facendo unha labor fantástica que deixarlle aos nosos cativos, os que veñen detrás, aquelo que outros comenzaron. Por lo tanto, como conselleira de Medio Ambiente, eu non podo estar máis orgullosa polo nome de Galicia, polos filmes, pero sobre todo porque elexiran estes lugares paradisíacos e que o persoal da Consellería de Medio Ambiente puxera en valor e fora quen tamén de impulsar e que escenas como esta pois estean en calquer punto do mundo. Na Illa de Ons con dous dos directores, non digo máis prometedores porque están máis que consolidados os dous que nos seus últimos filmes utilizaron dúas das illas que forman parte
do patrimonio natural galego, como son a Illa de Sálvora no caso da Illa das Mentiras e a Illa de Ons, que nos atopamos no caso da película de Ons, Alfonso Zarauza e Paula Cons. Estas dous proxectos tiveron un proceso de realización longo, a búsqueda de financiamento, despois as axudas de dentro e de fora. Hai que resaltar tamén que deron traballo a un montón de xente de distintos sectores, pero sobre todo no ámbito audiovisual, conseguindo tamén financiamento dentro de Galicia. Pero hai que resaltar a visibilidade que a través do cinema podemos conseguir de Galicia. Teñen unha difusión que estiveron, por exemplo, en festivais en China, en Australia. A difusión que se vai facer a través non somente en Galicia, senón máis alá das nosas fronteiras, e conseguimos co sector audiovisual non soamente ese aspecto máis industrial de emprego e economía, que é moi importante, pero tamén unha parte fundamental que é a visibilidade que nos dá ao noso patrimonio, a nosa cultura fora da nosa terra. O cal, estas dúas películas fixeronno perfectamente e esperamos, como estivemos dicindo, que a través de colaboracións que tamén tivemos no financiamento non só a Consellería de Cultura, senón tamén Medio Ambiente, pois outras partes de Galicia que ben o merecen tamén, sexan tamén o lugar onde se fagan novos proxectos audiovisuais con tanto talento, tanta calidade, e que teñan o recoñecemento tanto do público xeral como da crítica ou dos recoñecementos máis dentro do sector. Así que encantado de estar aquí tamén acompañado, que se repita moitas veces. Nada, é moi emocionante atoparse de novo no Parque das Illas Atlánticas, que tantísimas emocións é tan importante para min como para Alfonso, e ademais eu creo que atopándonos un pouco rodeados de institucións que foron importantísimas, imprescindibles, diría eu, para facer a nosa película, non? Por un lado, a propia institución do Parque das Illas Atlánticas e a Consellería de Medio Ambiente, que a verdade é que a receptividade sempre foi enorme, a axuda, o acompañamento, que é tan importante, o Consello, etcétera, e a verdade é que son todo o parque, dende os gardas ao director, sempre foi un sí na boca, que nun primeiro momento podería ser todo o contrario, porque nos, unha rodaxe é unha cousa como moi grande, que provoca moito trastorno nos lugares. Ti vas un pouco, como temeroso a pedir axuda, e a verdade que sempre foi unha man tendida, e por outro lado a Consellería de Cultura, que é vital para financiar as nosas obras, tanto dende o desenvolvemento como a produción, é o que nos axuda a intentar ir fora, a conseguir máis axuda, porque xa vamos como moi fortes de base, non? Entón, sí que eu creo que sí que estamos como rodeados dos que deberíamos estar, a verdade que é increíble esta casualidade enorme que se deu este ano de dúas películas en illas, e ademais que, a verdade é que para o espectador un pouco avezado está cheas, casi parece que dialogan entre elas, é tremendo, a verdade que esa cousa de que as mentes pensan ás veces á vez, e é como máxico, unha cousa máxica que eu creo que é moi bonita, non é outra cousa, non? Entón, estamos aquí no lugar que pecha ese círculo, creo. Bueno, pois simplemente decir que poder rodar nun paraíso natural como é, por exemplo, a Illa de Ons é unha responsabilidade e un privilexio tamén. Entón, para min é un acto de agradecemento poder volver aquí a darlle as grazas a esta illa, a Parques Nacionais, a Gadí, que a xente que deu noso apoio para que poidese chegar para que estos filmes poideran sair adiante en condicións moi complicadas, en lugares moi delicados nos que filmar, e para que isto, unha filmación ao final é un acto de perpetuación dunha paisaxe, dun tempo, dun estado natural, e que todos estes tesouros se poidan ver polo mundo adiante gracias aos nosos filmes, pois para nós é algo que nos enche de responsabilidade, pero ao mesmo tempo tamén de cariño polo feito de ter estado aquí durante 2 meses co apoio de todos os veciños, co apoio de Parques e co apoio do Agadí, que realmente estamos moi contentos e moi satisfeitos de poder sacar adiante este filme neste lugar tan espléndido como é a Illa de Ons. Así que moitísimas gracias. Yeah.